A Mancomunidade do Salnés constituíuse conforme a lei. Así o ratifica a sentenza do Xulgado Contencioso Administrativo número 2 de Pontevedra. Segundo a resolución, o Pleno de Constitución da Mancomunidade convocouse de forma correcta e polas persoas legitimadas para elo. E a sentencia o deixa clarísimo, que estábamos legitimados, que os que estábamos legitimados para facelo éramos as persoas que habíamos sido elexidas democráticamente nos nosos concellos para ser representantes da Mancomunidade e, como tal, exiximos a constitución do Pleno, non? E que, ademais, o que se estaba elixindo, o que se estaba facendo é cumprindo un acto administrativo, que é cando decidimos nos nosos respectivos concellos que persoas iban a formar parte do Pleno da Mancomunidade, non? E estaba todo perfectamente elixido en cada un dos concellos. A sentenza desmontou as denuncias do Concello de Vilanova. O acto incluso cualifica de interpretación errónea e parcial algún dos argumentos presentados pola parte vilanovesa. Os argumentos esgrimidos pola xulgadora son demoledores e a verdade é que ven a desbotar e a botar abaixo cada un dos argumentos que tuvo a parte recurrente, en este caso o Concello de Vilanova. Dende a Mancomunidade lembran que o ente comarcal é unha asociación voluntaria da que se benefician todos os concellos do Salnés, incluídos Vilanova. Por elo piden ao alcalde vilanovés que deixe de poñer trabas ao seu funcionamento. O que non ten sentido é que haxa un concello que pretenda beneficiarse dos servicios que presta a Mancomunidade, pero que logo lle poña paus nas rodas ou que vayan remando en contra dos obxectivos que tentamos acalar, non? Mais crítica se mostrou a alcaldesa de Cambados. Fátima Val respondeu ás acusacións do Concello vilanovés de que non estaba lexitimada a solicitar a convocatoria do Pleno por haber cedido o seu posto na Mancomunidade no anterior mandato. Pois que por fin lle quede claro que sí, este é o procedimento correcto para constituir a Mancomunidade, non como cando ele exerceu a presidencia nos últimos 4 anos que estivo como alcalde en funcións, como presidente en funcións. Dende a presidencia sinalan que a sentenza ven a ratificar o que les levaban 2 anos defendendo, a legalidade da convocatoria do Pleno por parte da secretaria da Mancomunidade. Aínda así, abren a porta a que os populares que non están presentes volvan ao ente comarcal. E lle sigo tendendo a man para que formen parte da Mancomunidade, igual que yo tempo tamén o representante de MEIS, que ese sí que non temos claro porque non veo hasta o momento, non? A presidencia da Mancomunidade asegura que continuarán traballando para mellorar o benestar dos concellos da comarca e da súa veciñanza. E seguindo coas súas funcións, o pleno deste mes terá lugar mañá.